Ola, son Antía Vidal e este é un novo vídeo de actividade física. De feito, non é que sexa un novo vídeo, é o último vídeo. Xa acabamos os 20 vídeos de actividade física dentro deste ciclo de movimento que podemos chamarlle, non? O este proxecto. Así que nada, recordade que inda que este sexa o último vídeo, podedes facelos sempre que queirades, dende o 1 ata o 20, ou ter os vosos favoritos e repetilos. Eso sería increíble que non abandonarades esta actividade, senón que estes vídeos vos sirvan para ter sempre na recámara unha posibilidade de facer actividade física na casa de maneira tranquila e adaptada. E que vos escolledes, pois eso, os vosos vídeos favoritos, as vosas sesións favoritas, o que vos apetece traballar nese momento, sabendo que traballamos dende pilates, as sesións máis relaxadas, as sesións máis de cardio, enfocadas máis na forza, con material, sin material, así que estes 20 vídeos queden guardadiños para vos para non parar de facer exercicio. Recordade que hai que elixir sempre o movimento, é o máis importante, e o que digo sempre cada vez que se acaba estes vídeos. E nada, imos comezar. Hoxe traio unha sesión un poquinho máis relaxada. Bueno, sempre digo que é un poquinho máis relaxada e ao final non é relaxada del todo, pero sí que un pouco como para finalizar, ter así pois unha parte de moitísimos estiramentos e que tamén podamos traballar un poquinho de forza, pero sí que dende o noso corpo e dende estar moitísimo máis relaxados. Vimos unha sesión de cardio bastante interesante na sesión anterior, así que imos compensar un poquinho. Así que nada, convidoche a simplemente ter unha esterilla, podedes estar descalzos. Bueno, xa vedes que eu fluctúo moito entre ter tenis e estar descalza. A mí gusta moito facer exercicio descalza, porque como que podo coller máis forza nos pés, pero tamén podedes facer todo calzados, vale? Tamén un pouco depende de se resbala moito o chan ou non, ou que sexa, vale? Así que nada, convido-vos a ter a esterilla, a ter cerca sempre unha silla, pois polo que podamos precisar, e daqui convido-vos a despaciño colocarvos no chan, vale? Así que ímonos colocar nunha posición de loto. Se esta posición para min é incómoda, podo sempre pôr un cojín debaixo do cu, vale? Por exemplo, isto que vai facer é que este un poquinho máis elevada e, polo tanto, teña máis comodidade a hora de colocarme nesta posición, porque non teño que facer tanta forza ou ter tanta flexibilidade nos aductores, vale? Así que podedes coller dous coxíns ou o que queirades, ou un taco de yoga, que iso é máis difícil telo na casa, pero cojines ou almofadas, podedelo por aí, non sentados encima del todo, simplemente como na metade do cu, vale? Aí podemos pôr os cojins e despois xa poderemos estar máis cómodas. Ou, outra alternativa é posarse na parede, ou colocar os pés en triángulo ou estirados, vale? Sempre apoiado na parede, porque manter esta posición estando lonxe da parede pode costar máis, vale? Pero senón, a alternativa dos cojins sempre é moi boa, vale? De aquí, simplemente voulle dicir ao meu corpo que empezamos, así que vou darlle para atrás os ombriños, relaxar moito a cabeza, coller aire, expulsalo, boca aberta, eso é. Se ven algún bostezo dentro deste traballo, non vos preocupedes, é normal, estamos traballando o oxígeno todo o tempo aí fluctuando no noso corpo, é normal que se provoquen bostezos, vale? Eu non o vexo, así que tampouco me parece unha parte de respeto, e se vos vedes algún bostezo, pois que se vades que é normal. De aí, vou coller as manciñas, vou facer un círculo dos ombros para facer que as dúas escápulas se metan dentro dos bolsillos dos pantalóns, vale? Así como esa sensación, que o pescozo este largo, non pego os ombros ás orellas, o peito está doce, vale? Que non é que este aí tenso e tirame da coronilla hacia arriba, vale? Dai sí que podo pôr as mans nas rodillas ou senón nas costillas e dai respiro, collo aire, empurro as costillas aos laterais, acordádevos de non cubrir moito de aire o peito para non subir os ombros, senón que é unha cousa lateral, sí que estando sentada é moito máis difícil, continuo ainda que eu estou hablando, vale? Sempre aí. Collo aire, expulso aire, levando o embigo hacia atrás e hacia arriba, vale? Buscando ese centro, tensiño esa activación do core e volvo outra vez arriba. Volvo ao centro, embigo atrás e arriba e volvo outra vez, collo aire e volvo
despaciño, atrás e arriba, eso, moi ben, outra vez, collo aire, atrás e arriba, e aí, o que vou facer agora é círculos de brazos collendo meus ombros, isto xa fixemos, facémolo sempre, super útil, e daí collo os dous cóbados que están xuntiños, vou atrás, eso é, atrás, moi ben, moi ben, moi ben, eso é, hacia adiante, moi ben, eso é, arriba, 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 non abandono esa respiración, estou traballando todo o tempo o abdomen e ese embigo que vai hacia atrás e hacia adiante con esa sensación. De aquí, vou colocar os brazos cara adiante e vou leválos arriba cos dedos pulgares activos e vou atrás, collo aire, e baixo atrás e arriba o embigo, collo aire arriba, e collo aire arriba, moi ben, un pouquiño máis, eso é, arriba, acordadevos de non levar os ombros pegados ás orellas, sempre como bailarinas, continuo un pouco inda que eu pare, eso é, baixo e volvo arriba. Moi ben, de aquí, imos tirar cun brazo arriba, que non é de lateral en diagonal, senón como se me colleran do brazo, me estiraran para arriba, e cambio outro lado. Aí está, collo aire, e baixo, collo aire, empurro, e baixo, collo aire, empurro, e baixo, collo aire, empurro, e baixo, moi ben, collo aire, empurro, e baixo, vale, imos baixar un pouquiño máis, vamos a, como a baixar de nivel, estamos como aquí arriba, aquí, e imos ir hacia un lado, e hacia outro, hacia un lado, e hacia outro, eso, collo aire, importante que o peito sempre este arriba, vale, seguimos sempre con mesma posición, collendo aire, elevándonos o centro do embigo activado atrás e hacia arriba, e de aquí, vou pasar agora sí a esa diagonal a un lado e volvo outra vez a outro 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 lado e volvo outra vez, unha vez máis, a outro lado e volvo outra vez, agora se baixamos un poquinho máis e vou facer os movimentos de cadeira como basculantes, é dicir, vou facer como co meu corpo, botar o peito hacia fora e o cuiño hacia atrás, como cando facemos gato-vaca, vale, pero sentados, e despois vou facer o contrario, levando o nariz ao pubis ou o embigo, facendo como unha C, é como se fóramos de C a D, vale, é todo parte do movimento da nosa cadeira, entón, de C, volvo arriba, a D, collo aire, a C, volvo aí, deixo, me agarro nas rodillas, que é o que me vai facer manter o equilibrio, e volvo aí atrás, e volvo arriba, e volvo atrás, e volvo arriba, un pouco máis, e volvo arriba, e volvo atrás, e arriba. Agora o que vou facer son círculos con o noso corpo que outra vez parten da nosa cadeira, vale? Simplemente como se fora para adiante, a un lado, atrás e a un lado, facendo esos circuliños. Vai-me axudar ter as mans agarradas á rodilla e o corpo e o peito que fai como os movimentos que fixéramos antes, arriba e abaixo, pero circulares, eso é, para un lado e para outro, e a outro lado, a un lado e a outro, eso é, moi ben, aguanto un poquinho máis, estamos facendo super ben, tendo moitísima mobilidade articular, e daí vou colocar
colocar os pés nesta posición, voume descalzar porque resbalame un pouquiño os calcetins, así é máis cómodo, e daqui simplemente vou apoiar as manciñas atrás, vale? E daqui, como esta posición un pouco como de playa, de tomar o sol, imos ir deixando caer as rodillas a un lado e ao outro, a un lado e ao outro, como querendo facer un movimento cada vez máis amplio da nosa cadeira, a un lado e a outro, a un lado e a outro, eso é, a un lado e a outro, a un lado e a outro, moi ben, eso é. Vale, de aquí, imos colocarnos nesta posición, vale, que sería como un semiloto, vale, e vou camiñar cas manciñas hacia o noso pé, vale, eso é. Non fai falta que baixades tanto, eu baixo moito porque teño moita flexibilidade, pero vos non tedes por que baixar tanto, vale, eso é. Eso é, vale. De aí, volvo a recuperar posición e vou cambiar esta posición de loto a semiloto no outro lado, camiño coas mans e simplemente deixome estar e estiro un poquinho máis. Eso é, despacio, despacio. Non fai falta que baixemos moito, que si que non quero que esteamos encollidos, simplemente elevo o peito e baixo rectiño partindo desa cadeira, vale? O que fixéramos antes. Eso é. Eso é. E volvo a subir. Moi ben, de aquí. Voume colocar un poquinho no lateral da esterilla e o que vou facer é baixar por un lateral hasta tumbarme boca arriba. De aquí. Vou levar as miñas pernas ao meu peito, simplemente facendo unha masaxe lumbar dun lado a outro, despaciño. Recordade que isto podedelo facer na vosa cama, mellor ser unha superficie no chan que este dura, pero podedes ter a vosa alternativa se no chan non estamos cómodos. Tamén podedes pôr un cojín debaixo da nosa cabeza para non ter o pescozo forzando e que este toda a columna en línea. Podedes ter todas as alternativas que queirades. Vale, de aí, vou colocar os pés no chan, vou pôr os brazos en perpendicular e vou intentar leválos hacia arriba, despegando os ombros do chan e hacia baixo, pegando os ombros no chan. Vale, de aí, collo aire, recorda que sempre facemos o mesmo co traballo do aire. Están levo aire os laterales nas costillas, enchegar o peito e despois recollo, expulsando aire, volvendo ao centro, envigo hacia atrás e hacia arriba. Nesta posición non pode entrar ningún folio debaixo da nosa espalda, vale? Non podemos estar arqueados porque senón cargamos as lumbares e o que queremos é protexelas. Por lo tanto, sempre ao pubis un poquinho hacia arriba e a espalda ben pegadiña no chan. De aí, recuperamos o traballo, brazos en perpendicular, vou arriba, collo aire e baixo, eso, volvo arriba, collo aire e baixo, volvo arriba, collo aire e baixo, digo atrás e arriba, volvo arriba, collo aire e baixo, moi ben, manteño esos brazos en perpendicular e esta vez vou subir unha das nosas pernas nesta posición de ángulo ou escuadra. De aquí, as nosas mans van a porse cos pulgares activos e de aí, mantendo esta perna nesa posición en línea rodilla con cadeira, rodilla con tobillo e tobillo con puntas do pé, vou ir hacia atrás, collo aire e volvo a posición, vale? De brazos en perpendicular, volvo atrás. Se non me tocan os pulgares no chan, non pasa nada, ás veces influye a flexibilidade que ti podas ter nos ombros, poden quedar aquí arriba, o que me importa é que traballes a respiración e que amplíes o noso rango de movimento. Entón, de aí, collo aire e volvo, recupero, collo aire atrás e recupero. Eso, volvo atrás e recupero, vale, cambio de perna, eso é, recorda a línea rodilla-cadeira, e rodilla-tobillo, e tobillo-pé,
e daí volvo atrás, recollo o umbigo de atrás hacia diante, eso é, volvo atrás, e volvo arriba, collo aire atrás, e embigo hacia atrás e hacia diante, volvo unha vez máis, vale, recollo, baixo brazos, descanso un pouquiño, deixo os brazos elongados ao longo do corpo e de aí pego os peiños cerquiña do cu e vou subir despaciño a puente de glúteos. Primeiro vou facer un balanceo de cadeira para contarlle a miña cadeira que vai ter que mobilizarse e soportar o noso peso, así que vou hacia arriba e hacia baixo para facilitar ese movimento e dai volvo hacia arriba e empurro o sea, vértebra por vértebra, como se contáramos o número de vértebras que temos na espalda, e volvo a baixar. Vale, non fai falta que suba moitísimo, vale? Pero sí que intentemos facelo de maneira o máis lenta posible. Eso é, imos para arriba, aguanto aí, eso é, tendo a sensación de que estou contando vértebra por vértebra, vamos arriba, aguanto, uso as miñas mãos para empurrar un poquinho o chan contra, eso é, imos arriba, un poquinho máis, e vou aguantar arriba, 1, 2, 3, activo glúteos, 4, 5, 6, o peso está repartido entre talóns, ombros e máis mans, 7, 8, 9 e baixo, despaciño recollo as pernas, o meu peito e fago unha pequena masaxe lumbar. Eso, estamos rematando xa a sesión, imos facer un último esforzo, e daí volvo a colocar pernas abaixo, brazos ao longo do noso corpo, e esta vez xa non facemos toda a secuencia, senón que xa imos ir baixando e subindo un poquinho máis rápido, despois cando me indique, aguanto arriba, daí vou arriba, xa non contamos as vértebras de unha en unha, contámolas de dúas en dúas, vale, eso, 2, podo apoiar o glúteo ou, se non, se quero un poquinho máis de intensidade, podo non chegar ao final e soster aí, pum, arriba, como se tivera unha agulla, un ovo debaixo que pode romper en calquer momento. Eso é, aí, volvo outra vez un poquinho máis, apoio ben firme os pés. Eso é, recordade que tedes que ter os talóns pegadiños aos glúteos, porque se estou aquí adiante é dificilísimo, vale? Así que ímonos pegar ben para poñernos as cousas fáciles. Eso é, e daí aguanto arriba, 1, 2, 3, 4, aguanta aí, 5, 6, 7, veña, estás facendo moi ben, vamos arriba, aguanta, 1, eso é, un poquinho máis, e baixo despacio, recollo pernas e aguanto aí, facendo unha pequena masaxe lumbar. Moi ben, que tal? Está sendo un poquinho intenso, pero non pasa nada porque estamos xa moi exercitados, é o vídeo número 20. Moi ben. Daí, recollo as miñas dúas pernas e despaciño vou nas levar para un lateral e vou levar o meu corpo ao lado contrario. Se quero máis intensidade, podo apoiar as mans na rodilla e levar o ombro pegadiño ao outro lado. Se non, simplemente deixo de estar aquí, é suficiente. Moi ben, un poquinho máis, respiro e recollo as pernas e levoas cara ao outro lado, eso, despaciño. Recordade que podedes usar cojins, espacios un pouco máis blandiños, vale, para facer isto, xa son estiramentos, non fai falta que estés no chan, vale, podes estar na túa cama, nun lugar onde estés cómodo e cómoda. Moi ben, recupero posición e daí vou baixar as pernas e unha das rodillas vou a deixar elevar ao peito. Tamén o que podo facer é estirar a perna de abaixo, se quero máis intensidade, ou se non, manteño a outra perna en posición de triángulo. De aí, baixo a outra rodilla
E cambio de perna. Eso é, moi ben. E como sempre aquí douvos varias opcións. Podo quedarme tumbada, vale, aquí nesta posición, podo incorporarme por un lateral, colocarme sentada en loto, se estou cómoda, cun altillo nos glúteos para estar máis cómoda todavía, na parede, pernas en triángulo ou estiradas, ou simplemente sentada nunha silla, vale? De aí, collo a miña canción favorita, poño de fondo para facer os últimos minutos de relaxación, non vos olvidedes que é moi importante. E con isto acabamos todos os 20 vídeos, vémonos na próxima, vémonos en directo, elixides sempre o movimento e recordade que move as pernas move o corazón.